Partido cargado de tensión. Que valoración hacéis desta igualada e deste punto? Bueno, nos deja un sabor agridulce, sobre todo por cómo ha sido. Es una cosa que ya no depende de nosotros. Creo que el equipo hizo un buen trabajo adelantándose, una buena primera parte, después llega el gol en las condiciones que llega. Después en la segunda parte sí que es verdad que ellos al final apretaron, pero bueno, nosotros también tuvimos ahí esos tiros de Escudero, esos centros que a ellos les crearon peligro. Diego, tú eres el capi, está muy enfadado el deportivismo, el club también, vosotros lo mismo, porque parece a priori por protocolo muy grave lo que ha pasado con el VAR. ¿Qué te voy a decir? Yo creo que lo hemos visto todos, no nos queda claro la verdad porque el VAR tiene que llamar al árbitro, sobre todo el árbitro que decía que era interpretable. Si él no interpretaba que había penalti, la verdad es que no lo entendemos para nada, para nosotros no es penalti en la vida, pero bueno, son cosas que ya hay que dejar atrás. O que está claro é que a partir de aí o colexiado semella que perdeu o control do partido, dende a sensación, dende arriba onde estábamos nós, a sensación de que estaba nervioso, que estaba asubiando moi extraño. Sí, pode ser que esa situación pois fixera que el pois, non, sobre todo descanso tan cerca, creo que minuto 41, tan cerca do descanso, pois igual tamén aí eles se deron un pouco cuenta do que acababan de facer. Diego, si interpretamos que este partido pode ser como un ensaio do que pode ser unha eliminatoria de playoffs, se ve moita tensión, un ambiente moi cargado, incluso no campo veíamos como un equipo que estaba moi enriba das decisións arbitrais e aí parece que vos non queredes entrar. Sí, a ver, sabíamos perfectamente a onde viñamos, sabíamos o que era o Burgos aquí, coa súa xente apretando, o ambiente que había desde un principio, nós, pois eso, tampouco queremos entrar en moita máis polémica do que todos puidemos ver. Hubo comunión coa grada ao final, cos desplazados ata aquí, é un punto en Burgos, rival directo, quedan 5 xornadas, agora a ver se fallan os demais. Sí, bueno, ahora pensar xa no que queda, viernes con Leganés, entonces pois a polo último tramo de temporada. E estar pendentes dos outros resultados, va ser unha fin de semana de desconectar ou de estar vendo os outros partidos e ver o que fan Almería, Málaga e compañía. Non, me podría che dicir que pode ser fin de semana de desconectar, pero creo que a todo o mundo se nos vai ir un pouco a mirada ao resto de partidos, uns máis, outros menos, pero creo que a todo o mundo un pouquiño.